Tía, fai moitísimo que non nos vemos. Que te Tía, pasa? sacamos unha foto. No. Sí, vente. É que non. Que tía, sí, mira. Escoita, mira, pon morriños. Tía, encántame, tía. Tía, sei emocional. Fijo que ten moitísimos... Sí, fijo que ten moitísimos likes. Segura? Sí, fijo que os ten. Hola, vas. Que queredes? Toma. Tía, este filtro gusta, che, verdad? Café con leite. Ai, perdoa, é que era unha auga. Pero escoita, ven aquí. E se sacamos unha foto, mira, pon morriños ti tamén. Genial. Cántame. Eu agora subido a unha nos bares. É que estou seguindo unhas pautas moi estrictas. É un reto para conseguir a cintura como ancho do folio, sabes? Está nas redes sociales, é moi famosa, tela que coñecer. Buah, mira, esta. Mira, sabes que adelgacei xa 3 centímetros na cintura. O sea, é flipante. A ver se esta semana consigo algo mellor. Ah, tía, é verdad. E non sei se sabes, eu vou quedar con Lucas, como me gusta ese rapaz. Fijo que vai flipar comigo. É que moitísimo, fijo. Vai flipar comigo. Buah, e onte foi unha ayuda. E o primeiro que fixen foi subir unha historia de Instagram. Levo uns días nas redes sociales que teño uns seguidores que quedas flipando. Tiña moitísimos seguidores dende xa fai tempo, sí. Que bonito é o amor. O amor cambia a nosa vida. O amor danos a vida. O amor é para toda a vida. Temos unha nova aplicación para ti. É a aplicación máis romántica da historia. Amor Zone. Amor Zeu. Amor Zone. Amor Mua. Cantas aplicacións coñecedes para topar parella? Amor Zone non é unha máis. Amor Zone é a aplicación para topar o amor único, exclusivo e incondicional. Un amor para toda a vida, pase o que pase. Con Amor Zone atoparás a tua media laranxa, porque no mundo só hai unha persoa para ti. Amor Zone envíache a casa. Amor Zone é unha aplicación moi sinxela. Só tens que cumprir un breve formulario e Amor Zone atopa a tua persoa ideal que che completará a tua vida. Abre as portas ao amor con Amor Zone. Descubre a forza do teu corazón para amar incondicionalmente. Porque cando un home ama a unha muller, sabe no momento no que a ve. Amor romántico, amor Zone. Amor Zone, vive o amor único e para todos. Amor romántico.
墨西哥馆的吉祥物呢是一只叫做西格的小狗。那昨天下午以它为主角的插画小说《西格：墨西哥的心脏》全球首发仪式在墨西哥馆举行了。它的作者克里斯蒂娜也特别的希望在10月1号这个特殊的日子里，以这个墨西哥人都家喻户晓的名。那昨天下午以它为主角的插画小说《西格：墨西哥的心脏》全球首发仪式在墨西哥的民间故事来架起中墨两国之间文化交流的桥梁。Eu non teño nada que decir. A mí non coñezo esa aplicación, parece unha parvada. Pois a mí non se me activou esa aplicación de que todo o mundo fala, pero pareceme que está moi ben. Se tens que confiar na tua parella, non? E ti como crees que hai que combater os ciúmes? Pois se tes ciúmes, fala coa tua parella. Esos son medos que tens que aprender a combater, e non podes enmerdar a outras persoas con eses medos. Pois a mí isto pareceme unha merda. Ti estás falando tranquilamente coa tua parella e de repente salta a aplicación. Pero isto que é? Ademais, é a miña vía privada. Pero ti non crees que os ciúmes nos afectan a todas as persoas? Que va? Eso só cousa miña. Os ciúmes son cousa miña. Eso de que afecta a todo o meu entorno non é merda, xa que o inventas ti, esa empresa de merda. A min pareceme ben, porque eu non teño parella, pero as miñas amigas sí que teñen. Odio cando se poñen así de controladores. Que non todo é como nas películas, que se non teñen ciúmes non te queren. Bla, bla, bla. Unha merda. ¡Merda! Creo que necesitas cambiar. No me acuerdo del texto. Sí. Acción. Acción. Orden. Ademais, é a miña vía privada.